A falta de xurelo mantén en vilo o cerco galego. O sector demanda un paro biolóxico na época de desove, aínda que tendo en conta o paso doutras especies para non perder a actividade. O cerco galego afronta un inicio de ano complicado pola falta de cota de xurelo na zona 8C, que vai dende Fisterra ata a fronteira con Francia. Esta imposibilidade de capturar a especie no Cantábrico noreste é algo co que xa contaba parte do sector despois de ano realizando unha gran pesca deste peixe. O tema do xurelo xa se vía vir, xa vos dixo moitas veces que isto estaba feito. Non se quixo poñer cupos como puxamos durante 30 anos, o meu é meu, o meu que ninguén lle toque e tal, bueno, pois agora xa temos o que temos. Isto buscou no sector, Isto xa se vía vir, o sector non quixo. E aquí dounos a vida que puxamos estes 750 kilos que nos los firmou Europa, senón non nos sabía, bueno, pois senón xa estaba cerrado tamén a novena. Porque se ali non hai xurelos, aquí tampouco. E posiblemente teña máis xurelos ali que aquí. Que pasa que ali non quixeron, tomaron as medidas, non quixeron cerrar, o sector non, vía libre, que cada un seu, bueno, por cada un seu. Agora xa o tendes. Esta falta de cota pode provocar un paro na actividade da frota demandado polo sector, no que se queren incluir os meses de febreiro e marzo. Pero se en marzo é cando ven a xarda, botache un mes e se non tino nas collas no mes de marzo, despois acabou, se non hai xardas para coller. Esa é unha forma de poñer na televisión axudas para todos. Cantos cobran? 10. Non hai máis, listo. Tamén afondou nunha técnica usada por algúns cerqueiros para capturar xurelo o uso da luz dos botes, algo rexeitado por parte da frota galega. O bote, a mala luz, e máis todo o que se pode poñer non mata peixes. Os que mataban os peixes era cando traballábamos con dinamitas, hai moitos anos. Eso sí que mataba peixes. Mira, ti agora un barco vai a calquera pedra, é que lle poña un bote ou que lle poña a luz do barco, por moito pasa unha luz, non xa vasca a luz, e venche o peixe. Largas, pero se colle o teu topita veste para terra, listo. Pero o problema é cando estuvemos, como estuvemos toda a noite ali, a limpar o caladero. Aí sí que foi onde se fixo daño. O daño non se fai nin polo bote, nin pola luz do barco, nin por nada, nin pola rede grande, non se fai por nada. Solamente que os barcos teñen que ter unha cota máis ou menos digna para... E se hai que reducir un día de mar, porque mira que se levamos reducido 3, e se hai que reducir outro, pois hai que reducir.